Pro Concello de Valga esta é unha das grandes obras que había pendentes no municipio, porque á mente de todos os veciños cando se fala de pasos a niveis ven o tráxico episodio de 2007 cando falecían tres veciños arrolados polo tren no paso de Campaña. Agora o Goberno central está a investir no Concello máis de 3,5 millóns de euros para a supresión de dous pasos a nivel. Son dos pasos, uno con barreras y el otro que era más peatonal, que se van a eliminar. Y bueno, pues por nuestra parte aportamos lo que son todos los terrenos para que se pudieran ejecutar las obras. Os pasos suprimiranse grazas á construción dun paso superior e á prolongación dos camiños de enlace para conectar ambas beiras das vías do tren. Estes traballos son posibles grazas á sinatura dun convenio entre o Adif e o Concello. Es financiada íntegramente por Adif, el Ayuntamiento ha puesto a disposición todos los terrenos necesarios para ejecutar estas obras, así estaba establecido en el convenio. Es un esfuerzo notable para el Concello de Valga, dado que se han afectado a más de 240 parcelas y han tenido que gestionar con cada uno de los titulares pues esa adquisición de los terrenos para ponerlos a disposición temporal de Adif para poder ejecutar las obras. Pola súa banda, o subdelegado do Goberno en Pontevedra salientou a implicación do Executivo Central a prol da progresiva supresión deste tipo de pasos. Apuntou que neste caso é xa unha realidade grazas á colaboración institucional. Continuar en esta línea de suprimir progresivamente, siempre pues sometidos a los criterios técnicos y también presupuestarios, claro, los pasos a nivel bueno, en este caso en el Concello de Valga y en general en el conjunto de la provincia, especialmente aquellos que por la intensidad del tráfico que cruce las vías pues sea recomendable. Yo creo que la apuesta por el ferrocarril está ahí y la apuesta por la colaboración institucional que no siempre está, pero en este caso sí, y por lo tanto quiero resaltarlo. Unha vez eliminados estes dous, no Concello de Valga quedarán aínda outros dous pasos a nivel. Quedan pues el que está en Valga, en el límite con Puente de Sures, y otro más al final de esta carretera paralela que va a unir esta parte derecha, queda también pendiente de tal. En ambos casos son pasos a nivel con barreira. Dende Adif xa avanzan que están comezando a traballar nas bases para a súa supresión para conseguir que Valga sexa por fin un municipio sen pasos a nivel.